Ola, vou a facer a miña videoreacción ao Pokémon presente hoxe. Perdonade as miñas pintas, acabo de salir de traballar, vou xustísima de tempo, así que seguramente lle dé para adiante, porque seguramente bote un mogollón de anuncios de xogos de móviles que non lle importan a nadie, así que tirarei para adiante, porque teño que ir recoller a nena do cole. E acabo de chegar, acaba de acabar a transmisión e aínda non a vin, así que vamos a darlle. A ver con que empezan. Bueno, farán algún resumillo dos 30 anos. Fantástico, moi ben. 9... Bueno, máis... Puxeron o Legends. Como a ver, van lentos porque en japonés falan super lentísimos. A ver, Pikachu, que nos trae? Espero que algo vale, Pikachu. Como sea o Pokémon rojo fuego e o verde hoja pa digital, outra vez o anuncio ese, mátame camión. Oh, fantástico, unha mini consola nova. Uns cartuchos con algo. Ah, música. Nun iPod de Game Boy. Junichi Matsuda, estás nos empezando a decepcionar. Non sei canto nos cobraredes por eso, pero buf, vaya estafa. É algo que nadie quere. O sea, gratis, puñede gratis. A nadie lle interesa o campeonato mundial, lo siento, vou pasar. Non me interesa o campeonato mundial de Pokémon. A ver, a arte é bonita e todo eso, pero bueno, a min o campeonato mundial, pois como que me asusta moitísimo. Supoño que algo do xogo de cartas, non sei si do propio xogo de cartas, si do de móviles. Non, é o propio xogo de cartas. Unha colección nova super chula, moi ben, non me interesa. Ai, Pokémon GO. Genial. Non me interesa. É que rellenan con... Non me interesa Pokémon GO 10º aniversario. Habrá xente que si, a ver. Pokémon rojo. Ai, chegan a Pokémon Masters. Verdad. Rojo chega a Pokémon Masters. Vale. Xogaba a Pokémon Masters antes moito, Estaba moi guai. Gustoume, porque ten moita historia. Verdad que está guai. Dos de móvil, pero buf, é unha pereza. Este é do Pokémon Café. A ver, non ando no Pokémon Café, así que me dá igual os atuendos nuevos. Non ves, é que sacan un mogollón de mierda pa xogos como servicio que non che interesan. Sácame xogos novos, licencias novas, spin-offs novos. Pokémon Sleep a nadie lle interesa. É que non me interesa que me controle o sono. A mellor algún día probo, pero... O sea, levamos 8 minutos de 24 con mierdas. Mierdas, é que non notastes nada. Pokémon Unite, que hai xente que xoga e tal, e lle molará, pero bueno. Eso, levan 8 minutos con anuncios que podrían botar un día random calquera. Sabes, os anuncios máis guais, como outro de Pokémon, do Pokémon rojo e fuego, verde hoja, e a maquinita esta da música. Pois sí, vale, esas son cousas para poñer nun direct, pero que vayan a sacar unha nova colección do TGC Pocket é unha atrapallada, cando sacaron este ano 25, sacaron este ano 47 novas colecciones, anuncian esta porque é a seguinte que vamos a anunciar, porque toca, non porque sea especial. É unha mierda. A ver. Pokémon XD. Bueno, está guai. Ves, esta é unha cousa guai. O sea, non é que me interese moito, pero Pokémon XD e Pokémon Colosseum no Game Boy no Nintendo Game Pass que ten Nintendo. Pois sí, eso está guai. Eso é unha cousa guapa. É un motivo polo que diría, pois vou a pagarme 3 meses online para poder xogar a isto. Pois sí, eso está guai. Esta é unha noticia. Nadie quere información. Que información me vas a dar? Que chegan... É que información? Xa conocemos estes xogos de hai 20 anos. Non hai máis información que dar. Xa anunciastes todo.
Sí, é que conecta con Pokémon bueno, Pokémon Champions é estes que luchan ou esta nova que este novo que van sacar? Porque, ves, a mí non me interesa moito este novo Pokémon Stadium que van sacar, pero eso son cousas que a xente quere ver. É Pokémon Champions, non? Vale. É que sempre confundo Pokémon Champions este co outro que saliu hai non sei canto tempo. Con este que era de lucha, Pokémon Tournament, creo que era. Pero, a ver, a min non me interesan moito as peleas, interesa a aventura en sí, entón este xogo como que non o vou comprar e non me interesa. Pero xente que lle gusta o Pokémon Stadium é que desde Pokémon Stadium non saliu un xogo así. Este estaría guai, en plan liguillas e cousas así, centrado en combate. Este, de verdade, que está guai. Ves, isto é o que quere ver a xente, pero claro, non queremos ver un anuncio no que salen personas. Eu non quero ver a eses dous xogando ou estes, eu quero ver gameplay. Nós queremos ver de Pokémon Champion gameplay e non enseñan unha puta mierda de gameplay do Pokémon Champion. En abril! Dentro de 2 meses! Contábase tan pronto? Flipo! A verdade que sí, pero moi pouco gameplay para este cacho. O malo que tiña que ser o Pokémon ZA, o malo que tiña que ser os combates, para que non me comprara o DLC que estaba máis centrado en combates, que non o comprei. É que non sei que máis información queren dar, nada, é avisar de que existe, por si alguén no mundo non se entera, está a venta desde hai 6 meses. Bueno, eu creo que este xa está... O que pasa é que a mellor ainda non repartiron a versioncita. Este estou dudando se compralo ou se non. Porque, a ver, eu non son moito de xogos tipo Minecraft, pero gustanme moito os xogos, pero gustanme moito os xogos que non son canon, sabes? Estilo Pokémon Ranger, Pokémon Contest, todos estos que son Pokémon noutros, xogando a ser outros xogos. Entonces chama a atención, creo que pode estar interesante. E non vin nada, só vin o anuncio, non vin nada despois de gameplay xogable. Porque creo que enseñan demasiadas cousas. Sí, bueno. A ver, creo que pode estar interesante o xogo, pero ainda non sei se compralo ou non. Teño unha semana para pensar. Vale, ten moito online, é que eu creo que vou a pasar deste xogo. Bueno, igual o vexo nalgún streamer os primeiros días e despois paso, porque, claro, non sei se realmente é un tipo de xogo para min, tendo en conta que Minecraft non é o meu tipo de xogo. Igual non é un xogo para min. Igual está genial, é como os Pokémon Mundo Misterioso. Os Pokémon Mundo Misterioso sei que son xogos buenísimos. Spin-off, que antes non me salía a palabra, spin-off. Sei que é un spin-off buenísimo, pero non é o meu tipo de xogos, non me gustan, non me acaba... Intentei nos empezar varias veces, varios distintos, estou na primeira cueva e xa para min é demasiado. Moitísima. A maioría era merda. A ver, Pokémon, o novo Pokémon. Que para min é demasiado pronto. Creo que é demasiado pronto. Eu esperaría un ano máis. Porque se vai salir este noviembre pareceme moi pronto. É que é a 10ª, generación. 30 anos para facer destes xogos principales. O primeiro, o segundo en Yoto, terceiro en Hoenn, Sinnoh, Unova, Teselia, Alola, a do Pokémon Escudo que non sei, Paldea, e agora esta 10ª, toda xale Pikachu. Vives nunha casa flotante nas Maldivas. IGN baixaralle a nota por too much water. Ai, por favor, que é iso? Que é isto? Un chiste?
É un chiste, verdad? Gracias. Gracias por poñer algo, porque xa me estaba dando cuenta de que era un chiste, porque xa superamos con Pokémon Let's Go Pikachu a Pikachu contra xeriños. Non me engaixan, non me gusta o gorrillo do tío. Bueno, prefiero o gorrillo da tipa. Eu vou elegir unha tipa, polo menos teño unha visera normal. É que pareces este... Jolín, este que salía en Pokémon Leyendas Arceus. Pois pareces ese. E a tía nada, é moi random. Cada vez curranse menos. É que eso nin está combinado, esa roupa, non mola nada. Mira, mira que bonitos. A ver que tal. A min os gráficos dan un pouco igual, sabes? A min con que melloren cosas. Ai, os Pokémon novos. Uf. Creo que me gusta máis o paxariño de planta, este Brood. Pombón. A ver, Hekwa non o vou escoller. Pombón, é que sabes o que pasou? A última vez escollín a Sprigatito, porque era un gato. En vez de escoller, é que eu casi sempre escollo iniciales de fuego. En vez de escoller, o que pasa é que, claro, isto é too much water, igual necesitaría un inicial de planta. Bueno, pois escollín, en vez de Fuecoco. E Fuecoco a última molaba moito. Sprigatito era unha mierda. E, claro, teño medo de que me xogan outra vez con estes. Así que me vou spoilear. Pokémon Viento e Pokémon Oleaje. Gústame máis os... collerei Pokémon Viento. Eu creo que collerei Pokémon Viento, porque eu son de viento. Pero gústame máis os iconos estes que os iconos que había rondando aí por internet. Collerei Pokémon Viento. A ver, gustan os dous, pero igual collo Pokémon Viento. Pois non sei que decir, un pouco... É que o Pikachu ese... Os Pikachus eses... Fliparonme. Necesitamos máis información. Ainda é moi pronto. O resto da cousa unha tiña, como esperábamos. Dixeron fecha de lanzamiento. Puxeron fecha. Non me fijei. Vai haber moito buceo, polo que se ve. A ver, é interesante, o sea, poder andar e non bucear, sabes, nun mundo aberto, é un pouco tal. Si, Pokémon Viento, que eu penso que... É que miro logo de Pokémon Viento, é super bonito. Lanzamiento en todo o mundo en 2027. Ah, guai. Pensei que iban sacar este noviembre e non. O sea, po ano que ven, guai. Si, deixade un aniño máis, que é moi necesario. Como diven que marchar toda apurada, non din as miñas conclusións, así que as vou a dar agora rápido. Entre que fago cena unha cousa e outra. Vale, cousas que me gustan. O logo. Bueno, o logo das olas un pouco regulinchi. En portugués, en latino chamaronlle Pokémon Ola e quedalle moito mellor o logo. Despois, en español, vientos, en portugués, ventos, quedou fantástico. Fantástico, encantoume, encántame o logo de ventos. En Wind non me gusta o logo, non lle queda ben ese tipo de letra, non lle queda ben eso, pero no outro, genial. Despois, os Pokémon novos, non sei, ainda non me convencen. O paxaro novo parece o paxaro de Pokémon Espada e Escudo, cando era pequichico. O can parecese o Pokémon legendario de Pokémon Espada. Bueno, de Pokémon Escudo, máis ben. Que máis? É o Pokémon de agua. O sea, a nadie lle gustou o Pokémon inicial de Pokémon Espada e Escudo. É que, non sei, tiña moitas vibes a Pokémon Espada e Escudo, esos Pokémon. E dame moito medo, porque a nadie lle gustou o... Non sei nin como se chama. O renacuajo ese que sacaron na séptima generación. A nadie, na octava. Pokémon Espada é a octava generación. Sí, na octava generación. Nadie lle importou. E agora sacan este, que é como unha copia, pero non sei cal decir cal dos dous é máis feo. Non o sei. E nada, esas son as miñas tal. Despois o resto, bastante regulinchis. Acabouse o tempo de cámara.